Boas tardes a todas e todos. Good evening, everyone. Son Adriana Páramo, son membro do Galician Film Forum, son muller, son cineasta e fun estudante de Comunicación Audiovisual en Santiago de Compostela, onde tiven a sorte de ter a Margarita Ledo como profesora da materia de documental. Así que hoxe éncheme de emoción poder estar aquí, aínda que sexa a través dunha pantalla, para falar con ela do seu cinema e do seu último filme, Nación. Os que nos seguides dende hai tempo saberedes que o Galician Film Forum solíamos facer estes encontros cos cineastas unha vez rematadas as proxeccións e incluso continuar a conversa no pub. Pero, bueno, en tempos pandémicos, pois o que toca é facelo virtualmente a través da pantalla. Esperamos que, aínda así, participedes e deixedes os vosos comentarios, que Duarte, que está por aí tamén nunha pantalla, recollerá e, bueno, logo os comentamos e Margarita responderá as vosas preguntas. Queríamos dar as gracias á Oficina de Asuntos Culturais e Científicos da Embajada de España en Londres, que gracias ao seu apoio pois podemos facer este evento. Penso que moitos xa coñecemos a Margarita, pero compre decir que é unha das cineastas máis relevantes tanto, bueno, dentro e fora de Galicia. Ademais, é escritora e autora de numerosos textos e libros sobre cinema, sobre documental. Bueno, e hoxe está aquí con nós para falar de Nación. Nación é un documental que, tomando como fío conductor a loita obreira das traballadoras da fábrica de Pontesa, nos fala da historia da loita de todas as traballadoras galegas. Este filme estreouse no Festival de Cine Europeo de Sevilla e gañou o premio Mestre Mateo ao mellor documental. E, se non me equivoco, estivo como unhas 3 semanas en salas, ou aínda está, non sei. Cinco. Bueno, como saberedes, os que nos estades vendo dende o Reino Unido, tedes a oportunidade de vela na nosa canle de Vimeo ata o 23 de maio. Eu vou empezar o coloquio porque teño 1000 preguntas que me encantaría facerlle a Margarita, pero, por favor, vos animo unha vez máis a que deixedes os vosos comentarios e as vosas preguntas. Boas tardes, Margarita. Hola, boas tardes. Bueno, antes de nada, tamén estou encantada de participar no Galician Film Forum, de encontrarme a través deste sistema con Adriana, con Duarte, que tamén está agachado, que foron estudantes aquí na facultade, e con todas e todos vós a través de Vimeo, claro. Pois, bueno, eso, moitas gracias por estar aquí. Como dicía, é verdade que teño un montón de cousas que me gustaría comentar, así que me custa empezar, pero vou intentar facelo un pouco polo meu principio, que é cando fun a ver a película ao cine. Eu ia sen saber moito da película, simplemente lera un pouco a sinopse, e claro, pois encontréme, bueno, que eso, pois a sinopse, non? Na que se pode ler que explora un pouco a loita das mulleres traballadoras da fábrica de Pontesa. Pero a medida que avanzaba o documental, dinme conta de que realmente ese é pois unha das liñas argumentais, pero que para min explora, pois vai moito máis alá, porque fai, de alguna maneira, un percorrido da loita obreira das mulleres galegas e desa necesidade de unión. Entón, penso que o xermolo foi, en particular, a historia de Pontesa, pero como debiu neste relato máis complexo, nesta mestura de ficción e non ficción, e, bueno, como acabou sendo pois un retrato un pouco máis extenso? Sí, na sinose hai sempre trampas, porque se revelas moito dá a impresión de que non precisa verse a peli, e porque realmente o personaxe de Nieves Lusquiños e das traballadoras de Pontesa son o fío que vai engarzando as outras loitas de regojo no téxtil ou da conserva de Odosa. A min interesábame estas tres ponlas, porque son moi representativas do traballo e da incorporación ao traballo industrial da muller, que de alguma maneira reproducen os roles de xénero, alimentación e vestido. Que trasladan o que faz no espazo doméstico a ese espazo público que é a fábrica, e cando sobras na fábrica botante de novo para a casa, que é o que me interesaba tratar.
Entón, o que me interesaba era engarzar estes tres sectores, non deixalo só como un filme de un problema laboral, senón de tratar as mulleres como corpos enteiros, como corpos con desexo, como corpos con capacidade de sair cara fora e de expresar o que eran os seus dereitos, a súa voz e o seu propio imaginario. Entón, todo isto fai necesario a ficcionalización. Por eso o filme, cando foi a Sevilla, como dixeches ben, que ademais levou o premio a mellor dirección de un filme español en Sevilla, teño a Giraldilla, que é dourada e preciosa e que non sabes onde poñela, e entón realmente foi presentado como un film de non ficción, teñen esta sección, film de non ficción. É film de non ficción con aspectos ficcionalizados, porque eu cando presento, eu fago en todas as miñas películas, pero nesta, de alguma maneira, botei o resto. Eu traballo sempre con tres ancoraxes, que é poesía, documento, reflexión histórica. A poética permíteche romper todos os lindes. Utilizo na voz, na palabra, nos sons e tamén na imaxen. E isto é o que che permite a ficcionalización, ir cara ao non representado, cara aquelo que non deixa vestixios, aparentemente, e realmente unilo co que se pode constatar nos documentos e o que está solapado tamén nos documentos. E, por tanto, sempre traballo deste xeito, dá produtos ás veces complexos, pero creo que esa é a realidade que nos interesa atravesar. Exactamente, sí. Xustamente ia che preguntar, xa case o contestaches, por esa mestura, non, que ti traballas sempre de ficción e non ficción, porque para min un dos elementos que me pareceu máis entrañable, por dicilo de alguma maneira, pero tamén simbólico, é o coche amarelo de Nieves, que para min tamén é como unha personaxe. E ademais recordo así algunha escena con ela e co coche que parece que ten certa guionización. Entón, bueno, pois quería preguntarche un pouco pois como xogas ti, non? Con como traspasas esas liñas da ficción e da non ficción, por un lado no guión, pero tamén con elas, coas propias protagonistas. Mira, antes de nada, o Día 6. O Día 6 realmente é a orixen do filme. Sí! Dígoche porque cando eu vou ver a Nieves, eu non coñecía a Nieves. E escoitei nun pequeno vídeo, un vídeo doméstico, nunha plataforma de un programa do Concello de Pontevedra que fixera unha cooperativa, Maos, que é un programa que se chama Do Gris ao Violeta, o sea, dos anos da guerra aos anos do empoderamento, para entendermonos a través da simboloxía das cores. Vin unha personaxe liando un cigarro e que decía: non traballades nunca gratis, por favor, a la mierda. E a min ese a la mierda fascinoume. Porque si é verdad que non debes traballar gratis, porque tes dereito a cobrar, a la mierda é o corte de mangas absolutamente, dicindo, non soportamos isto. Preferimos realmente a sair do guión, sair do establecido, pero non vamos a soportar isto. Entón, fun procurar esa personaxe, vive nunha aldea que non era fácil para min encontrala, en Alxán, no Concello de Soutomaior, e estaba na horta descascando pipas. E eu entro ali, non sei moi ben como decirlle, porque claro, chegar alguén e decirlle quero facer unha película contigo, claro, o primeiro é, non sei, non botarte da casa, porque sabemos que eso nunca o facemos, pero sí quedar completamente abraiada e desconfiando, non? E entón, pois, lle dixen, que faz? Como estás descascando? Bueno, pois, deme son Margarita, estás descascando pipas, por que? Dice, porque son pos paxaros que ahora non teñen que comer nas leiras. E entón empezamos a falar así. E dixen, mira, que eu fago películas, falei de Santa Liberdade, todo o mundo coñecía, sobre todo no sul de Galicia, Santa Liberdade, porque o barco chegou ao Porto de Vigo, e como somos da mesma xeración, empezamos a falar de cousas así, que podíamos coñecer. E hai un momento en que lle dixen, oi, cando entraches en Pontesa e cobraches o primeiro sobre o primeiro soldo, que fixeches? E dice, era por semanas, as pagas. Claro, o primeiro que comprei foi un Vespino, que é o que sale na película, que é un Vespino histórico, pode conducirse en determinadas carreteras, está protegido, e eso, bueno. Dixo, para ir a traballar, así non iba en bicicleta. Dice, pero os 18 anos, pues claro, entraban aos 14.
Claro. A traballar, Pois dice, claro, aos 14, aos 18, en canto saco o carné de conducir, compro un Dian 6 amarelo descapotable. E claro, dixo con tal orgullo, con tal énfase, abriuse o peito e lle digo, e telo aínda? Non, non, non o teño, e de cando en vez deixo pasar un por arcade e entrame unha morriña e lle digo, pois se faz esta película comigo conseguimos un Dian 6 amarelo. E entón nese momento empezamos a pensar na película. E Xa. foi así, e despois non foi moi fácil en produción conseguir o Dian 6 amarelo, pero bueno. O sea, claro, que non é o dela, Non é o o que está dela, non, non é o xa, dela, xa, non é xa, o dela. E despois houbo que pensar e guionizar como incorporar o Dian 6 na película claro. e como incorporala con ela. Vos dou contando un pouco como traballo con un guión bastante aberto, no momento que temos o Dian 6 e que o propietario do Dian 6, que é un santo realmente, tiña moito medo que lle podía pasar o seu coche, quería meterse detrás para cando conducía Nieves. E digo, e como lle damos entrada ao Dian 6? E entonces ocorreuseme que Nieves tiña que mangar o Dian 6. Era tal a súa obsesión, co Dian 6, porque ela fala do Dian 6 antes, non? Naquela Sí, conversa do muro, cando está construindo ese sí. muro con Mónica de Nut. E entón digo, pois Nieves, tes que mangar o Dian 6, e quedaseme así, e digo, muller, coas manifestacións, ocupando estacións, queimando rodas, non me digas que agora mangar un Dian 6 que se abría con unha pinza do pelo, non te vas a atrever. Oye, de novo, Nieves manga aquel Dian 6, esa especie de cine kinky, decíanos o director de foto, isto vai a convertir en cine kinky, e é así como fomos traballando, pero bueno, quer dizer que, por lo tanto, hai unha parte guionizada, o coche, presentar de novo ese espazo do que ela estaba tan fachendosa, non? E onde podía facer as primeiras vacacións, onde iban aos gin tonics, onde falaban, onde preparaban as accións para reclamar, para solidarizarse con Regojo. Eran mulleres que, e iso tamén está moi na película, me interesaba sempre que a muller estuvese no espazo público e en acción, non? Porque estas mulleres na fábrica foron así, aprenderon a facer festas, a solidariedade, a reclamar e a recoñecerse como persoas con dereitos, non? Entón é así. E todo partiu do Dian 6, efectivamente. Claro, si xa decía eu que tiña un protagonismo especial. Era unha adoración. Bueno, eu coido que cando traballas, e como sabedes, e ti sabelo moi ben, Adriana, traballas con baixos orzamentos, con equipos pequenos, isto dache este xogo Claro. a que calquera cousa que se precipite, eu digo sempre, cando a vida ou o real se precipita na película e peta para entrar, hai que deixarlle entrar, e un equipo pequeno pode facer eso, e unha película de baixo orzamento tamén. As de grande orzamento supoño que sí, non Xa, sei, non? esperamos que sí. Non sei como fan, nin quero sabelo, non? Pero non é o meu soño. O meu soño é como o delas, volver á fábrica, volver ao traballo produtivo, volver a poder ser persoas independentes, non? E, sobre todo, mulleres independentes. Entonces, bueno, pois un pouco foi así, porque pero pasou tamén na relación delas con, antes preguntaba sobre ficción, non ficción, e esa relación, a relación delas coas actrices. Quer dizer, traballamos do mesmo xeito. E de feito, o primeiro o que empezamos foi gravando as accións máis performativas para que nos fósemos todas decatando de que facíamos unha película, porque o primeiro decían, isto é para televisión, isto Xa, sae mañá. Entonces había que romper ese ritual e digamos, ese tic incorporado, non? Entón, pois, empezamos a traballar e digo, non, pero o que vos contades neste momento vanno decir outras persoas, outras mulleres, porque aquí se vai xugar coa pasaxe, vades a ser pasadoras da vosa experiencia e dos vosos momentos de existencia a outros corpos e a outras mulleres e de outras xeracións que somos tamén todas. E entonces isto enseguida coallou, por qué? Porque o coñecían claro. sobre todo da loita que levaron adiante na fábrica, ou tamén das comunidades, pero coñecíanos xa, estaba na súa propia experiencia. E, por tanto, traballamos así, e foi realmente emocionante, non? Porque íbamonos nutrindo e elas ao mesmo tempo tamén, cando vían como se facían determinadas escenas, querían facer tamén máis e axudaban a que todo se fose resolvendo, non? Bueno, xustamente que estás agora
espera que Xaime está facendo un comentario. Nalgúnha presentación, creo que lle preguntaron sobre a reocupación feminina do coche no filme, pois primeiro conducía un home. Sí, é verdade. Nun coloquio, porque claro, de novo, o Dian 6 é unha personaxe, chama a atención e preguntaron si cando a primeira vez que pasa, que cando ela está tomando un café e ve Sí, aparecer e queda completamente fascinada e sígueo e vai un home guiando o coche. o coche. Entón, preguntaronme se aquelo era tamén unha ocupación simbólica e de feito, éo. Pero a gran ocupación simbólica é a volta á fábrica, a Pontesa. En Pontesa non se tiña entrado nunca dende que se pechou, non estaba, era un terreo vedado. E eu lles decía tamén, lles prometía, hai que volver, prométovos que entramos en Pontesa e senón non pechamos o filme e conseguimos entrar en Pontesa. Pero sí, bueno, na pregunta de Xaime Varela, efectivamente, hai sempre este filme latente. Eu teño que decir que non pensei nesa reocupación. Xa, Non a pensei no momento de gravalo. Pero obviamente percíbese así. Polo tanto, claro. porque está latente en todo o filme. E gústame moito estas pequenas percepcións que son que lle dan a riqueza e as diferentes miradas, non, a unha obra. E cando mo preguntaron, e agora cando mo volven a preguntar, vexo que realmente é así, non tería sentido que pasara ese, non podes ora imaginar que aquel Dian, a primeira vez que pasa, cando ela despois se vai reapropiar del, vai a unha muller, porque entonces esa muller tamén é Nieves neste film, non? Claro, sí, Entón, sí. claro, é así. É moi interesante o que dixeches da fábrica e quería preguntarche sobre iso, pero antes, para ir fiando un pouco os temas, quería preguntarche sobre elas, sobre as traballadoras, porque xa comentaches como coñeciches a Nieves, pero como fuches coñecendo as demais? Bueno, ao coñecer a Nieves, seguimos falando e falamos tardes seguidas, díxome que cando souben, non o sabía antes, que estaban pendentes de xuízo. Porque claro, había 20 anos que pechara a fábrica. Pero ese peche da fábrica, fíxate, co primeiro xuicio que se celebra e que non é de todos os traballadores e todas as traballadoras contra os últimos xerentes, por apropiación, por despilfarro, por corrupción, e ese xuicio que se levou adiante tardou 16 anos. Xa non nin se presentaron os Madre mía. tipos. Entón, ese foi no ano 16. O delas comenzaran antes coa reclamación a unha inversora que comprara parte dos terreos. E entón, el dice, en setembro do 2019, dime, agora, a finais deste mes, temos unha vista do xuízo en Coruña. Entón, claro, fun até ali. Fun a esa vista, apareceron unhas mulleres, iban 30 ou 40 nun bus, e entón ali fun vendo como se comportaban e fun creando un pequeno grupo. Quería un grupo non numeroso, pero sí que foran moi diferentes entre elas e que tamén fosen prácticamente da mesma idade para que tiveran atravesado todo un período xuntas na Pontesa. Entón, de alguma maneira, tamén hai cousas latentes sempre, porque falábase sempre de que o Grupo Álvarez dera traballo, e é verdade, a 5.000 traballadores e traballadoras. O sea, era realmente unha fábrica que alimentaba toda unha provincia, non? E neste caso toda unha bisbarra, no caso da Pontesa, pero tamén para trasladarlos á fábrica en Cabral, a fábrica que estaba en Vigo, Santa Clara, todas estas que estaban sempre en todos os agasallos de boda e en todas as mesas da diario, non, das casas. Sí. Entón, eu digo, bueno, pois como as 5.000 non as podo ter, collo 5. Collo 5 porque porque é un número suficiente para dar idea de grupo e para que non se nos vaya da pantalla, non? E entón collín 5, bueno, fun coñendo teléfonos, collín algunha máis, porque algunhas tamén despois non podían, e porque quería facer unha especie de pequeno ensaio, e foi nesa vista de xuízo no laboral da Coruña, que é o mismo xulgado que despois filmamos, cando é o xuízo en xaneiro, que filmamos o remate tamén esa foi unha coincidencia. O azar foi moi xeneroso con nós nesta peli, non? Bueno, aproveito para recordarlle a xente que estea por aí que, por favor, comenten e fagan preguntas.
E quería volver ao que comentaches antes sobre a fábrica en sí, e tamén sobre algo que tamén comentaches e que creo que está moi presente na túa obra fílmica, pero tamén no que escribes, que é sobre a presencia do corpo. Para mí unha das imaxes máis potentes é cando están elas na fábrica. Porque como que o corpo realmente para min ten moitísima presencia e non sei, para min é unha imaxe que é a que máis se quedou comigo, non? E bueno, quería preguntarche un pouco, pois, como decides tú onde filmar, que partes, e tamén ese plantexamento da cámara, porque tamén recordo outra escena na que elas están conversando na fábrica, pero nese caso elas xa non miran a cámara, están como conversando entre elas. Entón, bueno, quería entender un pouco máis pois a relación entre o corpo delas, a cámara e o espazo. Mira, eu, entre os meus materiais, que figuran sempre os arquivos, e 3 tipos de arquivos, non? Os arquivos persoais, os institucionais, os que son máis de propaganda, e os dos medios de comunicación. Sempre misturo eses 3 arquivos porque son tamén sobre os mesmos procesos ollares moi diferentes. E despois sempre traballo nos lugares onde as cousas sucederon, porque confío plenamente nos ecos deses lugares e ademais en que funcionan como un dispositivo de memoria e que o corpo reaxe aí. O corpo ten esa memoria tamén deses lugares. Entón, a entrada nas taquillas de Pontesa, eu quería ese espacio das taquillas, porque era un espacio persoal e porque o resto está convertido nun almacén de cereal, como vimos despois nunha toma, que saían aquelas, digamos, aquelas camionetas ou aquelas especie de tractores con cereais. E entón ensaiábamos a escena das taquillas nun alpendre da Casa de Nieves. E claro, primeiro porque non sabíamos cando poderíamos entrar, nin como se produciría. E tamén porque eu quería esa reacción do corpo. E entonces, efectivamente, cando elas entran nas taquillas, os corpos petrifícanse prácticamente, recollen unha agresividade fortísima, que é o que dá esa é o que fai que se convirta na imaxe da película. Sí. Entón, en troca, a outra escena delas, que é nunha fábrica en produción, unha pequena fábrica, porque tamén me interesaba que aparecese no filme as fábricas que siguen producindo. Son 2. Sí. A do Castro e a Arcadia, con ese nome maravilloso, a fábrica Arcadia, ali en Arcade, que fai esas, o que chamamos palomitas, esas xarriñas que se bebían nos bares, nos que se bebía o viño. Entón, elas ali, é unha fábrica en produción e están falando, están conversando, e cando falan do soño de volver á fábrica. O sea, é outra Pontesa. E cando falan do soño de volver á fábrica, o que están realmente dicindo e están reivindicando para todas e para a sociedade o traballo productivo e non o especulativo. Saben que non van volver á fábrica, non? Entón, bueno, é completamente diferente. O corpo, no primeiro caso, a cámara, no primeiro caso, está traccionando eses corpos cando entran nas taquillas, realmente invaden, se te fixas, entran oscurecendo prácticamente a cámara, e dan a volta. E no segundo caso é unha cámara á espreita, que as acolle, que ven das traballadoras de atrás cara a elas, nun movimento de acollida envolvente, e elas están, e non miran, están falando entre elas, falan coas novas que se incorporan, e esa é a escena. E isto é o que me interesa a min de coido que o que se chama female gaze no cinema é como relacionas o corpo coa cámara. É como relacionas. Fora de tratar o corpo como un corpo enteiro. Non como un obxecto sexualizado ou sino como algo que vai narrándose e que vai sendo a experiencia desos corpos na pantalla, que é diferente sempre ao corpo na vida. Mesmo na ficción e na fantasía máis locuaz, digamos, non? E entón, bueno, iso é como traballo, por eso sí que é moi... Pero, bueno, traballo da mesma maneira o Diansés, non? Bueno, notase que eu tuve un 2 cabalos, non un Diansés, non? De novo sai aí.
Pero bueno, que si traballo moito, pero sí, os lugares para min son non e, por exemplo, os lugares onde aparecen tamén as esceas ficcionalizadas, esos lugares que teñen esa carga máis poética do isolamento total Sí. nos cons, do berro, a improvisación esa vocal de Mónica de Nut que se une ás voces e os sons tamén e a propia voz de Mercedes Peón e o berro das mulleres endemoniadas. Quer dizer, eso tamén son capas que igual que traballo con materiales en imaxe, traballo con materiales en son. Entón, eu aí enlazo con lugares en que traballei noutros filmes. Por exemplo, a escena final, aquelas cuadras xa abandonadas, onde volve a entrar a Esfinxe e a muller da fouce e vai abrir o bosque para a escena Sí. final, ese bosque é o bosque onde gravei escenas o teatrillo da película Liste pronunciado Lister, na Guerra Civil, que era o teatrillo na guerra. E aquela pequena pía que vemos ao fondo foi un resto que quedou desa escena porque fora digamos, un container que nos fixo o ferreiro de Castro de Rei, que tiña formaba parte, era como atravesar o río ou a auga cara ao exilio e quedou ali e o convertimos nun elemento da película. Por lo tanto, son lugares que eu coñezo e que me funcionan moi ben esos ecos. E dunha película a outra traballo nos mesmos lugares. De feito, en todos os meus filmes está esa granxa. Sí. A granxa Tejeda en Castro de Rei, en todos. En Santa Liberdade, en Lister, en filmes pequenos como aquel videopoema do Proxecto Nimbos, está sempre, está sempre. Pero bueno, mira, estou me decatando agora que está sempre, así que agora comprométome a que estea. É así. Xusto comentabas, bueno, antes de seguir, espera que temos outro comentario, a ver, de Bea. Unha curiosidade, como acolleron as protagonistas a película? Refírome ás extraballadoras da Pontesa. Hola, claro, bueno, Bea, claro. Elas estaban desexando vela e decíame, isto tarda moito, tardaba máis dun ano, e dicía, Claro. non se pode ver, porque ademais no momento en que entra en Sevilla non se podía facer ninguna proxección, e virona por primeira vez en novembro, despois xusto do Festival de Sevilla, virona en novembro no principal de Pontevedra, e presentaron ali, e bueno, estaban conmovidas, excitadas, felices, era como si o mundo lle retornase algo que tiñan dereito, estaban realmente moi ledas. A partir de aí foron a moitas presentacións, empezaron a facer entrevistas por todos os lugares, podedes buscalas, ao remate xa sabían como exixir as fotógrafos onde querían ser fotografadas, sempre iban cara a Pontesa, ou cara a lugares en que se vise Pontesa ao fondo, cara aquela praia que tamén filmamos, e eu coido que elas cando falan da película din que recolle a historia, que están moi... E nunca preguntaron nin comentaron por que hai outras esceas que van para alén da fábrica. Eu creo que se incorpora na propia visión e tamén hai de novo esa percepción de que eso tamén é parte da vida de cada quen. Cando iban ofrecidas ao Corpiño, que era o único lugar, realmente, a catalogación das mulleres como histéricas non fai falta que non o diga ninguén. E entón, e eso de calladita estás mejor. Entón, claro, eran os lugares do berro e elas recoñecen, porque eso é no Corpiño e tamén na mesma provincia. Son experiencias que tamén coñecen. Claro. E, por tanto, todo eso resultaba esa muller da Fouce e todo aquel memorial son mulleres e nomes que coñecen, porque realmente a primeira decisión foi meter todo no mesmo escenario, no mesmo territorio. Todo é nun territorio acotado, nun escenario físico que é ao redor da fábrica e das tres fábricas. E, por tanto, é a represión coa marca do sexismo das mulleres na provincia de Pontevedra. E todos esos nombres, a caldeira que levaba o leite a Pontevedra, etcétera, a elas saben de todo eso. Por lo tanto, non resultou nunca nada nin extraño, nin como se non tuvera nada que ver con eles, non? Claro. É que antes ia che facer unha pregunta, pero bueno, xa a contestaras porque... Mira, hai Carlos mi madriña, como sindicalista en Londres, ai que ben. Esta peli encantoume, demostra a brutalidade da loita e non o endulza. Como, por exemplo, Made in Birmingham. Nación é un gran éxito contando vidas verdadeiras. Parabéns. Gracias, Carlos. É así como enlaza este mismo escenario que ahora estaba relatando, pódese trasladar a outros lugares. Sí, efectivamente. É así. Pasado mañá,
vou para Tabacalera, para Donosti. Ah, sí. E houve unha proxección na Conca Mineira, en Sama de Langreo, e Ah, é maravilloso. Subiron tamén o coloquio a YouTube e tamén decían isto foi como as de Gijón, en cada lugar, hasta as cigarreiras de Sevilla, como a nós, quer dizer que infelizmente, para entendermonos, o sí, capitalismo sí, leva sí. a que se Exacto, que é unha reproduzca. realidade local, pero que é extrapolable tamén a outras Claro, bueno, comunidades e é cidades. recoñecível e poden ter todos esos ecos de outros lugares, claro. Bueno, mentres non entra outro comentario, antes comentaches algo do son, da palabra, da música. Quería preguntarche, pois, precisamente pola música, porque tamén xoga un papel moi importante. Non é a primeira vez que traballas con Mercedes Peón, así que supoño, bueno, que pois xa sabedes como colaborar, pero interesábame saber como é ese proceso de pensar onde vai a música e como, pois, igual, ás veces di cousas que non din a imaxe e, bueno, como foi establecer este diálogo? Mira, eu empecé a traballar con Mercedes Peón precisamente para Lister, pronunciado Lister, no ano 2006, a película sae no 2007. E naquel caso, Mercedes facíame obxetos sonoros, eu lle pedía obxetos sonoros, e despois eu fixen a edición e a montaxe sonora, que incorporei as diferentes propostas en determinados lugares do filme e realmente a banda sonora de Lister é excepcional tamén. A partir de aí, con restos, aproveitamos moito restos, non? Con restos de Mercedes tamén, fixemos Cienfuegos 1913 con determinados ecos, non son ecos Caribe, pero funcionan como ecos Caribe na peli, non? Mercedes até agora só traballou para cine conmigo, canda min, non? E entón, claro, aquí facíame falta Mercedes. E xa o proceso variou, claro, do ano 6 ao ano 20 pasou algún tempo. E entón, neste caso, Mercedes traballa pegada ás imaxes, a película xa montada. A película xa Vale. montada. Polo tanto, xa fai composicións para cada escena da película. Xa está a composición pensada e, de alguma maneira, ela é a que edita, que diré, a que edita no sentido de ela compón para determinadas secuencias e eu digo cando entra e cando sae, claro, como se entra un corpo ou como se entra outro elemento, non? Cando entra e cando sae nesa escena. E entón, bueno, o que nos interesaba era precisamente que tuvera toda esa que esos materiais múltiples tamén pasaran a banda sonora, non? Igual que están nos arquivos, igual que están no documento e na non ficción, e na ficción e na non ficción, e foi un traballo que pudemos facer neste sentido. A pandemia trouxonos ese tempo en branco, que a mí me permitiu unha montaxe dilatada, porque claro, nós rematamos de gravar a finais de xaneiro. En febreiro estuve visionando, en marzo quedamos pechadas, e entón a montaxe foi até xuño, e a composición e a música tamén. Por tanto, tuvemos ese tempo e eu coido que non podes tampouco pensar este film sin a banda sonora de Mercedes Peón, non? É así, é así. E de feito agora Mercedes, agora, que hai un par de meses en Conde Duque presentou un espectáculo novo que se chama Ósmose, que é a partir de Nación e dos arquivos de Nación. Quer dicir que Ah, que se van interesante. multiplicando en diferentes producións, non? Sí, sí. A ver, Xavier ten un comentario. Grazas polo filme, cando vin as imaxes das encrobas algo fixo clic na miña mente, porque polo que sei conta tamén nesa loita foron as mulleres as que máis resistiron. Parece que idea da nación galega contemporánea, as súas loitas, incluso míticas, ten esa continuidade no protagonismo feminino, inda que ese protagonismo moitas veces non se reflectise en cuotas de poder político ou sindical. Sí, bueno, obviamente cando hai todos esos arquivos de film militante que son do fondo Carlos Varela Veiga, eu escollo
onde aparece a muller e non foi difícil porque aparece constantemente. E o das encrobas non podía faltar pedinllas a Xosé Castro, que era o fotógrafo que fotografiou esas movilizacións dende dentro, e eu coido que efectivamente é a grande protagonista, porque ademais, se te fixes no das encrobas, porque despois hai unha parte que é a ocupación da praia de Baldallo. A praia de Baldallo é outra loita paralela, que era unha areira que liquidaba toda a praia, que era do que vivían, dese marisqueo de a pé, non? E entonces hai unha muller, Olivia, que é a que sale co megáfono, que foi importantísima, e na batalla de Baldallo, que é coñecida así, que enfrentaronse á Guardia Civil, sae completamente, aquel corpo pequeno, sae completamente cunha malleira total, con sangue, pero resiste sempre completamente. Entón, estou de acordo, pero que, aínda así, o poder tapa e borra con moita facilidade a presenza das mulleres, mesmo na loita sindical. Mesmo na loita sindical. Porque digamos, a sombra espállase, non? Mesmo cara aos compañeros de traballo. No alegato das traballadoras dodosas da conserva, cando lle dicen, por que non se unen a nós? Por que? Por que veñen aquí de señoritos? Póñenos a pan pedir, pero son verdades como puños, non? Entón, é verdade que así non se traduce, pero claro, como é en todos os ámbitos da sociedade, quer dizer que realmente o que está pendente, e é o que a min que tamén me preocupa, é esa relación mulleres-poder, que seguramente sexa parte de proxectos, non sei de que tipo, pero esa relación que non é só conflictuosa, é que é imposible, hai que mudar, como decimos, hai que mudar de camisa, hai que mudar de modelo, hai que facer como se facía unha vez ao ano nas festas, darlle a volta o de dentro, que estaba menos gasto para fora e parecía un vestido novo, non? Pero é que senón isto non ten solución. Pero bueno, non sei, Xavier, pero grazas polo teu comentario, a verdade que é así. O ocio feminino na película, a máis do gin tonic, ir de compras para os maridos ou calcetar. Isto é interesante. Eso é moi interesante, sí, xa me comentou outras veces, é interesantísimo. E ademais eu por esa escena loitei moito, porque mesmo en montaxe querían retirarme, e eu decía, non pode ser, quer dizer, non é só traballar, non é só decir que tomamos un gin tonic, a festa para a muller era saír á vila e comprar, non? Entón, aí, esa percepción é xustísima, porque compraban como isto comentou Xaime nunha conversa, mercaban as cousas feitas para o pai ou para o home e despois elas, para elas mesmas, pois os novelos para calcetar, para facer, non? E entón, bueno, era esa escena que é unha escena dese momento digamos, de relax, igual que me interesaba moito o momento da cociña, non aparece a cociña porque non quería meter as mulleres de novo na cociña, pero sí que había un momento que non funciona como cociña, sino como espacio, ainda que se de aí, que era a conversa entre que non é conversa e este fluido entre tres xeracións, non? Moi diferentes, é cando aparece a nena. E a nena, de novo, nos vincula con ese material que emerxe mentras está rodando, porque a nena non estaba prevista así. Pois mira, precisamente, a verdade non o pensara, pero entón esta escena, ou sexa, quero dicir, bueno, xa estás dicindo que a nena non estaba no guión, digamos. No, a nena estaba no guión, pero non así. Claro. Non así. Pero primeiro, a nena non estaba no guión, non estaba dunha maneira tan, porque ademais é unha escena que se reproduce moito. Pero a nena estaba ao pé de nós e quería entrar na película. Claro. Quería. E o modo de decilo, bueno, como estrategia foi perfecta, porque repetía frases que me escoitaba a min. Ela andaba por ali e eu decía, non me gusta nada isto, e sentía, non me gusta nada isto. Pero así repetía. E entón eu empecé a pensar, pois esta nena, se repite, é capaz de aprender, claro. Claro. Este despacho que ten materiais tóxicos. Bueno, entón lle dixen nun momento, Laura, ti queres participar na peli? Dice, claro. É así, claro. E preparamos escea. Claro, xa. Preparamos escea
como xa non tiñamos pipas, de debullar o Sí. millo, as mazarocas. Que esas mazarocas son da Golada, son da casa de Xaime tamén. Entón a pequena entra na escena e comeza a canción ela. Non coñecíamos a canción trouxo a nena. ¡Ah! O que non estaba prevista era a canción, que se convirte nun punto central. Claro, eso ia Claro, dicir. porque a película ten moito que ver co pan. Tamén a Sí, escena sí, da sí. rega do millo e ali están coas mazarocas debullando e a nena trae a canción. Entón, claro, trae a canción a nena e non estaba prevista, tuvemos que parar a escena e repetir. E no momento en que ten que repetir, a nena convírtese en actriz, en estrela. Faino xa a perfección, non? É unha nena de 3 anos, quer dicir que Ai, é super pequena. Pensei é moi que pequena. xa. No, Sí, 3 anos cando fai esas, ahora ten 4 e algo. claro, Pero quero dicir que é a incorporación dese elemento que non o podíamos perder, obviamente, non o claro. podíamos perder, non? Foi así. No, pois a verdade é que a ver, esa escena é moi entrañable, é como moi máxica, non sei, ten Sí, algo, sí, non? sí. A verdade que non sabía que, bueno, que Bueno, fora non o sabías ti nin o sabíamos nós cando claro. empezamos tiñamos así como unha conversa, non sei que, por eso hai aquel pitiño, por eso hai tanto, por se acaso a nena lle facían falta estímulos. Nada, Sí, se ti fixas o pitiño aquel non lle fixo nin caso. Ela centrouse no millo e alá foi. E foi sí, unha sí. escena realmente conmovedora, non, nese sentido, moi mobilizadora tamén. Cuca Fernández nos pregunta, bueno, pregúntache, crees que a Sí. muller segue a estar na mesma posición na actualidade na súa relación co poder? Non, bueno, depende de a ver, Cuca, isto é moi difícil, porque lévame a decir que non, lévame a decir que sí, dicir, por que? Porque, se te fixas no propio título Nación, estamos reclamando a igualdade no sentido de ser cidadáns de todo dereito, de pleno dereito, porque tardamos máis en votar, porque tardamos máis en acceder ao traballo asalariado, porque tardamos máis, era como o restroballo, non? E que entra dentro das marxes cando fai falta e despois de novo é expulsada. E iso mantense, estáse vendo, non? Agora ben, que houbo? Houbo realmente un gran avance precisamente na autoestima, en recoñecerte como persoa con todos os dereitos. Inda que non os teñas, tes dereito a ter os dereitos. E, por tanto, iso é un grande cambio na relación co poder. Por eso, en apariencia e a nivel de espectáculo, o poder faise feminista de cando en vez. Pero até o poder financiero. Pero tamén a relación mudou moito porque unha das conquistas e das grandes conquistas, e coido que iso é irreversible, e por iso tamén remata aí o film con esa escena, foi recuperar a fala, recuperar a expresión, contar a túa propia experiencia, enfrentarte aos abusos, enfrentarte a aquilo que nunca fora contado, o que te borrou da historia, o que non te deixa ser dona para decidir. E iso sí que mudou completamente. E coido que non ten volta atrás. Que non vai ter volta atrás. Por tanto, muda o que obviamente nos falta aínda é sermos conscientes de que non podemos ocupar o lugar do varón. Eso fixo a Thatcher, por falar no espacio que estamos. Eso fan outras mulleres, que cumplen o mesmo papel que fai o poder, o patriarcado. Non, creo que aí está a gran diferenza. Pero, bueno, obviamente, esta película non podería facerse se non houbera realmente esta propia xa conciencia destas mulleres no seu dereito a expresarse, a trasladarlle a súa experiencia a outras mulleres, a trasladalo a unha obra para todas nós e para todos nós. Non? Iso é un cambio absolutamente... E que non costou ningún traballo, quer dizer, non anduven aí... bueno, eses ganchitos do Día 6 e por aí, pero bueno, pero esos son os xogos do cotián, non? Pero non costou traballo convencelas e, por tanto, iso é un cambio absoluto, non? Eu tamén lles decía, mira, a actuación é o mesmo que facíades e que facía Olivia en Baldaño e que facían as mulleres nas encrobas e que facíades vos cando saíades a manifestarvos. Eso é actuar, facer visível algo. Non é outra cousa, é contarvos, non?
Precisamente, bueno, imos ter que ir rematando, entón, bueno, se hai algún comentario, por favor, este é o momento, pero xustamente o que acabas de dicir, quería acabar con algo que sueles dicir sobre a película, que é un filme que é unha estrela que atravesa o ceo negro que é a pantalla, para que nos libere do medo, que me parece superinteresante, bonito e simbólico todo isto, non? Entón, quería preguntarche que é ese medo e como podemos visibilizalo? Bueno, os medos é todo o que velou as mulleres dende a noite dos tempos, isto que falábamos de a inseguridade, non atreverte só pola rúa, non atreverte a túa propia fala, Claro. a pensar que che agasallan algo e en cambio é un dereito teu. Todos estes pasos é ir liberándonos dos medos, non? Polo tanto, a decisión a entrar en calquera ámbito como calquera outra persoa no ámbito da película e entrar como co teu propio corpo, coa túa propia existencia. Eso é para min o que contribúe esta película, a liberarnos dos medos nese sentido e tamén dos medos dos medos máis simbólicos e aqueles que non recoñecemos como medos e que cando o vemos representado o recoñecemos e tamén aqueles bueno, aqueles medos a digamos, a voltar para atrás. E, polo tanto, cada acción, por esa película son mulleres constantemente en movimento, cada acción que facemos obríganos a seguinte. Quer dicir, cando a actriz, cando Mónica Camaño pasa da representación a ela mesma como documento da película, é importantísimo ese paso no final. E, de feito, as actrices, se vos fixades, son tamén unha parte... Quer dizer, Mónica Denut é unha traballadora cultural precaria. E contou aí como canta lírica na rúa, ahora mesmo ten un espectáculo maravilloso, Vencerse é cousa de se tratar, non? Sobre Xela Arias, maravilloso, con Fernando Abreu e outro colega que non lembro o nome. Entonces, quero dicir que coido que vencer os medos ou liberarnos dos medos é actuar perfectamente conscientes de todos os dereitos que temos e de todas as posibilidades e recoñecer o corpo como aquelo que é o que che permite desexar, odiar, vingarte e ir de festa. Todo pasa a través do corpo, porque o corpo estaba nos negado. Por eso tamén me interesaba moito ese Escea, porque non podía deixar a religión fora desto, fora do sometemento das mulleres. No noso contexto. Pode haber outros que non, pode haber outros que eu descoñeza e que non, porque non coñezo ningún en que non teñen aí as religións un papel terrible no sometemento das mulleres. E entonces, todo eso, recoñecelo, ir testando esa posibilidade de actuar, pareceme importantísimo. Non? O filme é unha acción máis. Alberto Valverde. Grazas, Margarita, por parir esta película. Moitas grazas por traernos esta xoia do Galicia Film Forum. Viva Margarita forever! A ver, si, estou contigo, Alberto. Que documental tan impresionante, grazas, Margarita. Bueno, xa ves que, nada, só hai palabras de apoio, a que cheira, papá, dinos boas, que guai poder escoitar a Margarita aquí no Twitch. Que tamén estamos transmitindo no Twitch. Moi ben. Eu non teño pregunta, pero gustaríame comentar por aquí que ver a Adriana Margarita aquí compartindo pantalla pareceme unha oportunidade única, escoitar a Margarita falando da película é fascinante. Thank you. Que ben. O meu sindicato, formado en 1913, só chegamos a ter presidenta a primeira... Temos que cousas que o que di Margarita da militancia feminina é verdade. Sabes que en 1913 é un ano para min, a miña película de Cuba é Cienfuegos 1913, foi o ano en que naceu miña nai en Cuba. É verdade, sí. Mira, Susi Abela, eu traballo de maquinista de tren e podo dicir que é moi positivo cando hai igualdade no traballo que históricamente foi dominado por homes. Efectivamente, é así. Bueno, pois nada, xa irnos despedíndonos.
E nada, para min eu estiven encantada de conversar contigo e quedaría moito máis rato. Nada, darche as gracias e que sigas facendo cinema, iluminando as pantallas e sendo un referente para moitas mulleres e para moitos homes, e para os cineastas en xeral. No, eu moitas grazas a ti, Adriana, a Duarte, a todo as persoas que facedes posible o Galicia Film Forum, as persoas que participaron. Eu de cada coloquio e de cada conversa levo levo nova forza e apropiome ás veces de cousas, pero cando me apropio, despois no próximo coloquio, no que farei en Donostia, en Tabacalera, dentro de 2 días, direi, isto dixeronmo en Londres desde Galicia Film Forum, porque sempre, eu son unha persona, como teño, en principio, orixen xornalístico, sempre cito as miñas fontes, porque revalorizan, por eso me apropio de moito traballo de outras persoas. Pois, por favor, por favor. E transformo e lle dou. Moitas grazas, foi moi bonito o encontro. Pois sí, bueno, nada, simplemente recordar que podedes ver a película no Reino Unido ata o 23 no nosa canle de Vimeo On Demand. Nada, unha aperta, Margarita. Isto é un bico. E saudades, Bendaco. Chao, chao. Chao.